O programa de axuda alimentaria, posto en marcha polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a través do Fondo Español de Garantía Agraria durante o ano 2021, supuxo o reparto de 485 toneladas e media de alimentos na provincia de Ourense, a través de Cruz Vermella, o Banco de Alimentos e as organizacións colaboradoras. Desenvolvese en dúas fases, unha que se levou a cabo nos meses de maio e xuño e outra que comeza agora e que vai chegar a 9.341 beneficiarios, os que se distribuirán un total de 301.000 kilos de alimentos. Les eh, fan reparto aquí, fan reparto eh, en, en coordinación e colaboración cos concellos, onde teñen unha fluida relación para que isto chegue os máis necesitados. Estamos traballando sempre en isto fundamental que na nosa provincia de Ourense, pois eh, aquelas persoas eh, que están en esta situación pois poidan ser atendidas por as eh, ONGs e por as institucións en este caso para que de alguna forma se poida paliar eh, esas necesidades e esas situacións que que teñen as familias en, eh, máis necesitadas. Os produtos que se distribúen nesta segunda fase son de carácter básico, pouco precedoiros e de fácil transporte e almacenamento. A cesta de alimentos enviada polo Ministerio inclúe aceite de oliva, leite enteiro, arroz branco, garbanzos cocidos, atún en conserva, pasta, tomate, galletas, macedonia, cacao soluble e tarriños infantís de froita e polo. Este no a o, o conxunto do que chega, de acordo ao número de familias, eh, calculase, e eh, normalmente para cada persoa é eh, o que faz o cálculo. Se si unha familia ten tres, cato persoas, lógicamente, a cantidade é distinta. Entón, non o so que temos ver é canto imos recibir este ano. Cantas persoas hai, e eh, logo por familia. E de acordo a eso, pois, pues, le han equilibrado de todo. E tantas de aceite, tantas de arroz, tantas de atún, É dicir que non hai límite, o límite é a cantidad total global eh, que o Fondo Social Europeo e o Goberno, por exemplo, o recurso que se poñen para cada ano para poder facer esa compra que, lógicamente, se fai. Cruz Vermella e o Banco de Alimentos son os dous centros de distribución na provincia e contan coa colaboración de 120 organizacións asociadas de reparto que son as encargadas de facer chegar directamente os alimentos esenciais a que las persoas en situación de vulnerabilidade.